Oye, esto... Eres un paparazzi y no lo sabemos. Un cazador cazado. Eres un paparazzi y no lo sabemos. Como espía non vale un carallo. Oye, pues... Os lugares están moi ben ubicados para disimule, Sí. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Disculpade a voz que levo aí 2-3 días con ela algo tocada. Grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, en a que demos luz verde a preto de 1,9 millóns de euros para seguir apostando pola cultura, polo apoio aos concellos e tamén a modernización da rede viaria provincial. O detalle, hoxe aprobamos 90.000 euros para a recuperación do patrimonio marítimo fluvial da provincia. Máis de 200.000 para o terceiro ciclo do programa Máis Escénicas, 600.000 para a cooperación cos concellos, a través do Plan Máis Provincia e do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, e preto d'1 millón de euros para seguir mellorando as estradas de titularidade provincial. Ademais, tamén vou informar dos avances que hai no Servicio de Padrón Municipal, coa adhesión de máis de 30 concellos, e informar das novidades que hai sobre un proxecto pioneiro que ten que ver co astroturismo e o visionado dos eclipses que vai haber nos anos 26, 27 e 28 dun programa denominado Baixo o ceo de Rías Baixas e, por último, falaremos, xa que estamos na época de Entroido. Comenzamos e facémolo falando de cultura e, concretamente, da conservación do patrimonio marítimo fluvial, porque hoxe aprobamos a adxudicación das axudas dirixidas a recuperar o patrimonio marítimo fluvial da provincia, dotadas con 90.000 euros. Houbo 21 solicitudes e 12 serán os colectivos sin ánimo de lucro que se beneficiarán destas axudas. No Salnés hai beneficiados un en Cambados, un en Sanxenxo e 4 na Illa de Arousa, no Morrazo, un en Bueu, un en Cangas e 2 en Moaña, un en Poio e, finalmente, un en Vigo. E as axudas oscilan entre os 1.500 e 11.000 euros e poden levar a cabo labores de restauración, rehabilitación e compra de equipamento. Isto todo nun marco, somos conscientes de que temos un patrimonio único no mundo que nos identifica e fala de nós moito como pobo. Por lo tanto, é case a nosa obriga axudar a conservalo para devolverlo á xente nas mellores das condicións. E seguimos falando de promoción da cultura, porque hoxe na Xunta de Goberno aprobamos as bases para a terceira edición do circuito Máis Escénicas, por valor de 204.000 euros, para seguir impulsando as artes escénicas nos concellos de menos de 20.000 habitantes. E seguimos aumentando o crédito. Comenzamos cun orzamento de 150.000 euros, logo 195.000, e agora por riba dos 200.000 euros. Isto supón un incremento do 36% con respecto á primeira edición. Desde a primeira á terceira, na que estamos, incrementouse un 36%. E así como medra o orzamento global, tamén medra a axuda, a cantidade que van a recibir os concellos, donde pasan dos 3.800 euros da segunda edición aos 4.000 desta terceira edición. Seguimos co réximen de cofinanciamento, nos termos 70-90% en función da poboación do concello que acolla a actuación. Ademais, os concellos poden solicitar hasta un máximo de 5 actuacións. No caso de solicitar 4 ou máis, obrigatoriamente ten que haber unha de danza, mínimo. E agora mesmo, as compañías están en prazo, remate o 28 de febreiro, para incorporarse ao catálogo ou modificar os seus espectáculos. E aquí tratamos de achegar a cultura, estamos a conseguir esa cultura de calidade estable aos concellos, damos resposta a unha demanda deste sector que viña aquí reclamando ou trasladando fai máis de 15 anos, e nós que somos o noso lema, xa o sabedes, escoitar, entender e atender, pois podemos dar cobertura a este programa que nace, xa digo, con esa finalidade de permanencia e está tendo
e cun incremento importante de personal de orzamento, e que chega a todos os recunchos da provincia. E seguimos falando de apoio aos concellos, desta vez na parte de investimentos, porque, primeiro, vou dar conta dos asuntos aprobados no marco do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, que esta semana beneficia a Moraña e Silleda por importe de 230.000 euros. En Moraña recibe máis de 100.000 euros para a terceira fase do campo de fútbol de Mirallos e en Silleda 130.000 euros que se destinarán, se investirán na reforma do interior dos vestiarios da piscina municipal de Bandeira. Estes recursos do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, o terceiro, que está dotado con 8 millóns de euros e que nos vai seguir avanzando, permitir seguir avanzando na provincia do deporte para concellos de menos de 50.000 habitantes, onde poden impulsar novas instalacións deportivas, modernizar, mellorar as existentes ou incluso dotalas de equipamento ou adquirir terreos para instalacións deportivas. E, tanto no caso de Moraña como de Silleda, o total concedido foi o total que aprobamos hoxe. E en segundo lugar, que ten que ver con investimentos con concellos, máis provincia, donde aprobamos destinar 350.000 euros para novas contratacións de personal en Moraña, Vilaboa e Rodeiro. 109.000 euros para que Moraña contrate 8 persoas desempregadas. 115.000 para que Vilaboa realice 6 contratacións e 126.000 para que Rodeiro realice 12 contratacións. E aquí seguimos sumando recursos dentro destes 85 millóns de euros que está dotado este ano o Plan Máis Provincia, con esa posibilidade que habilitamos de que puderan incorporar a anualidade do ano 27 e, por tanto, o convirte no plan de obras e servicios máis ambicioso da historia da Diputación. E hoxe, xa no que ten que ver ca modernización, mellora das estradas provinciais, demos luz verde a unha cuestión que levaba moitos anos esperada. Falamos dunha estrada que se foi sometendo a diversos ensanches xa fai máis de 20 anos e hoxe o último treito pois dá luz verde. Aprobamos a contratación da mellora da mobilidade peonil NEP 2203 Bareda-Baiona-Loureza, na que imos dedicar preto de 900.000 euros. Isto é na parroquia de Baredo e é o último treito que quedaba por anchear. Son 900 metros e vaise incrementar o espacio peonil con zonas de convivencia, sendas peonís, a ampliación da plataforma nunha curva que hai ali, ademais de mellorar os servicios básicos, a sinalización e instalar novo mobiliario urbano. Así que, unha semana máis, seguimos sumando recursos e aprobando investimentos para mellorar a seguridade destas infraestructuras que son fundamentais para vertebrar a nosa provincia. E fora da orde do día, como os comentaba, pero tampouco sin sair da axuda aos concellos, quero vos falar de outro asunto, porque se fai un mes aprobábamos o convenio para implantar o padrón municipal de habitantes en concellos de menos de 50.000 por valor de 400.000 euros, hoxe falamos da incorporación de 31 concellos que se adhiren a esta nova solución tecnolóxica. Por cuestións de tempo, remitimos despois na nota de prensa o listado dos 31 concellos. Aquí vamos a axudar durante un máximo de 5 anos que aínda están dispoñibles a que se outros concellos se queren adherir o poidan facer. Aquí o que pretendemos é regular a colaboración con eles. Trátase dunha solución moi económica para os concellos. A achega que teñen que facer no caso dos de máis de 20.000 habitantes son 1.000 euros, e no caso dos de 5.000 habitantes son tan só 200 euros ao ano. E, ademais, esta é unha medida que este goberno provincial segue a demostrar a gran verdade que hai detrás desta máxima que levamos defendendo desde a nosa chegada ao goberno. Como se ve na Xunta de Goberno,
os concellos son a nosa máxima preocupación e ocupación. Outra novidade da que temos que dar conta, porque é un proxecto turístico do que nos sentimos moi orgullosos, e falo do Baixo Ceo de Rías Baixas, un produto que deseñamos co gallo dos 3 eclipses do ano 26, 27 e 28, e hoxe podemos confirmar que xa 26 concellos amosaron a disponibilidade para participar nesta iniciativa. 26 municipios moi interesados que xa chegaron información clave para o desenvolvemento deste proxecto, pero que non serán os únicos, porque hai moito interese noutros concellos, estamos mantendo conversas, así que está garantizada que a resposta sexa todavía maior. E como cando presentamos este proxecto, que decíamos que era pioneiro, efectivamente, estábase a falar moito do eclipse, da situación privilexiada da nosa terra como o mellor lugar do mundo para velo o 18 de agosto, pero ainda non se deran pasos para crear un produto concreto para isto. E Baixo Ceo de Rías Baixas é unha resposta a unha oportunidade de crear un produto turístico experimental e divulgativo como co que vamos a situar a provincia de Pontevedra como referencia no astroturismo. E imos dar un pulo a esta forma de facer turismo cunha proposta estruturada para converter o Ceo de Rías Baixas nun produto turístico estable á marxe das ocupacións, das accións puntuais que conleven estes 3 eclipses. Para elo, imos a crear unha rede provincial de puntos de observación, promoveremos quedadas de observación nestes puntos de observación, e serán experiencias compartidas, divulgativas, accesibles e non especializadas para que poida asistir toda a veciñanza, e logo tamén desde a Diputación nos vamos a encargar de distribuir un kit de observación composto por, lóxicamente, gafas homologadas e material divulgativo que se distribuirá a través da rede de oficinas Inforrías Baixas. E impulsaremos unha campaña de promoción. Vámoslo a facer de xeito conxunto, coordinado con Turismo Rías Baixas, para divulgar o acontecemento e a rede de puntos de observación. Así que vamos a seguir impulsando a sostenibilidade e a diversificación das Rías Baixas nun ano donde xa sabedes que a túa meta e o teu destino. E non quería finalizar esta rolda de prensa sen facer mención a algo que nos ten moi ilusionados e felices estes días, o Entroido. E, de feito, temos o noso personal revolucionado co vídeo que se publicou onte nas redes en Instagram. Como saben, o Entroido é un dos maiores bens culturais da provincia de Pontevedra de Galicia, un dos grandes atractivos culturais que nos permiten descentralizar e desestacionalizar o destino Rías Baixas. En Pontevedra temos 3 dos 11 entroidos galegos con recoñecemento de interese turístico. O de Cobres, en Vilaboa, Xenerais do Ulla, 8 concellos, entre eles Silleda, Astra de Vila de Cruces e o Enterro da Sardiña en Marín. Pero esta tradición, ademais, que atravesa as coordenadas da provincia, ten presenza desde a vila máis pequena ata a máis grande. E desde este goberno provincial somos moi conscientes da relevancia cultural e do seu asentamento entre a poboación, e por iso que optamos por protexelo a través de diferentes liñas de actuación. Isto é o que vos quero explicar. Recuperamos, además de protexer os que xa están, que vos citaba antes, recuperamos outro que levaba décadas sen celebrarse, máis de 60 anos, en Ceredo Cotobade, o de Augas Santas. Tuvo 60 anos de parón, pola emigración, o abandono do campo, a realidade, agora os cambios na vida rural, fixeron que se deixara de celebrar esta festa, o que fala tamén da atención que debemos e que estamos dando a cuestións que teñen que ver co reto demográfico que nos atravesa. E recuperar o Entroido de Augas Santas foi grazas a unha labor intenso de investigación
pero tamén as axudas do programa provincial Culturea. E este programa é o que máis repercute no entroido da provincia, porque só nun ano financiamos máis dun cento de asociacións culturais en 35 concellos da provincia con unha excepción de 38.000 euros. Ademais, desde o Servizo de Cultura, tamén concedemos unha achega á Asociación Cultural de Cobres en Vilaboa para protexer o único entroido tradicional en Galicia, cuyas personaxes principais, as madamas e os galáns, non levan ningún tipo de máscara. Pero a cousa non queda aí, porque dende o Servizo de Patrimonio Bibliográfico e Documental, a Diputación tamén apoia edicións en torno ao entroido. No ano 2025 destinamos 8.000 euros para que houbera unha publicación e un audiovisual sobre o regreso da mamada na que se basea o entroido de Augas Santas, do que antes falábamos. E tamén se financiaron nos últimos anos proxectos relacionados coa figura do merdeiro, do entroido vigués para a Asociación Etnográfica A Merdeira ou sobre o entroido de Doade, en Lalín, para a Asociación Etnográfica de Codeseda. E así é como apoiamos as asociacións, tamén apoiamos os concellos, a través do Plan máis provincia, en particular da liña 2, a de gasto corrente, onde moitos concellos recurren á mesma para este tipo de actividades. No ano 2025, os concellos de Catoira, Cerdedo, Cotobade, O Grove, Alama e Soutomaior recibiron 55.000 euros para enriquecer as súas programacións do entroido. E ademais, que estamos en Pontevedra, a cidade que chora o loro Rabachol, así que a Diputación tiña que estar presente na Boa Vila nestas datas. Por iso, organizamos todos os anos obradoiros no Museo do Pontevedra, no que a rapazada poda relacionar os elementos do entroido coas coleccións permanentes e temporais. Este ano están relacionadas coa exposición sobre fotografía e celebrarase os próximos martes e mércores pola mañá para os nenos entre 7 e 12 anos. E as canles de Turismo Rías Baixas tamén están promovendo os entroidos da provincia con contidos específicos no portal web e nas súas redes sociales que dan boa mostra da riqueza da diversidade desta festa. Porque cada entroido é único e cada entroido conta coas súas singularidades e particularidades. Con todo isto, desde a Diputación de Pontevedra, demostramos ser un dos garantes da protección e a recuperación do entroido ao largo e ancho da provincia, porque, ademais, o entroido está aliñado cos nosos obxectivos estratégicos. Permítenos manter vivo algo que é tan noso como é tamén un elemento da nosa identidade, e tamén consolidar a cultura como un dos maiores alicientes das Rías Baixas como destino turístico. Porque o entroido reúne moitos puntos fortes de Pontevedra. A tradición, o lecer, a gastronomía e, por encima de todo, o valor humano do noso pobo, independentemente que as condicións climatolóxicas poidan condicionar a súa celebración. Eu, pola miña parte, non tiña máis que trasladarvos só á espera de se tiñades algunha pregunta para formular. Eu quería preguntarte polo tema de máis escénicas. Dixo que é un 5 espectáculos por concello é o máximo e que cada concello recibirá 4.000 euros, non? Pero 4.000 euros por cada espectáculo ou o tope máximo? O tope máximo. E teñen o tope máximo e logo teñen un catálogo que as compañía está aberto hasta o 28 de febreiro e poden ir escollendo en función do caché, se queren eles superar eses 4.000 euros porque xa hai unha parte de confinanciación, ou poden ir, se facer unha contratación dos 5 espectáculos por 10.000 euros, ou poden, van a ter unha axuda dos 4.000 euros da Diputación. Eu queria facer dos preguntas. A primeira é se despois do que pasou esta semana nunha estrada provincial, unha rapaza, un pino e un coche en Caldas, se hai preocupación porque pase algo semellante pola cercanía das árboles a varias estradas, e se vai haber algún tipo de vigilancia deste tren de borrascas para que se poida dar un xeito evitar algo deste estilo.
eses traballos xa se están a realizar. De feito, eu quero fazer aquí un chamamento a esos que nos criticaron desde o Bloque Nacionalista Galego tanto por facer podas de árbores a carón das estradas provinciais, cando veñen estas consecuencias e cando nos temos que dar conta de que non facemos as cousas por capricho, sino que velamos pola seguridade dos que van en vehículo ou incluso dos peatóns. E digo isto nun marco, xa digo, onde houve unha crítica moi importante en algúns territorios da provincia por parte do Bloque Nacionalista Galego por estar facendo podas ou cortas de árbores. Hai unha lei que hai que cumplir, que ten que ver ca instalación de, con que haxa árbores a carón das estradas e nós en todo momento pois estamos velando e me consta, ademais que se fala con particulares, é bastante habitual cando un circula por unha estrada provincial ver árbores marcadas, que é o primeiro signo que se lle dá para o titular, para que a retiren el. Se logo non a retiran eles, é cando a Diputación, neste caso, pois entra en acción. Despois quería preguntar tamén, porque varios medios publicaron esta semana que Pepe Vieira entrou en un preconcurso de acreedores por un tema de débedas. Isto pode afectar de algún xeito a concesión que se fixo do restaurante do museo? Non. Non afecta, desde o momento que hai un procedimento administrativo que sacamos dunha concesión do coñecido como Ultramar, que é do Museo de Pontevedra, aí se presenta quen quere, e logo pois, hai que cumplir uns requisitos para chegar á fase de adxudicación definitiva, eles, lóxicamente, como calquera, os cumpliu, e onde estará e se contemplará todo o que teña que ver con tipo de débes e demais. Por lo tanto, iso é un expediente inmaculado o que permite a adxudicación a Pepe Vieira, como facemos pois outros moitos ao largo do día. Pepe Vieira pois, é un referente da nosa cociña, como outros máis que temos na provincia, que somos moi afortunados de poder contar pois, con cociñeiros, cociñeiras dunha tan alta talla que ao final nos posiciona como un territorio polo cal moitos nos elixen pola súa gastronomía. Estas estradas na rede provincial hai moito dano por culpa da chuvia de todos estes meses? Houve, desde 1 de xaneiro, agora calculamos que 272 incidencias, 96 que son de caídas de ramas, de árbores, que se retiras inmediatamente, logo poden haber bolsas de auga, manchas... No, neso, home, ao mellor si hai unha zona concreta onde ves experimentando un deterioro moi puntual desde novembro, aí se acelerou este deterioro, a auga, queiras que non, pois, por fai que se deteriore. Pero ademais contamos, a aposta que estamos a facer polas cunetas, eso libera moito. Se a auga non anda en superficie na plataforma, pois tes moito ganado. Non, preguntaba porque os concellos sí que se han a reportar danos nas estradas da súa titularidade, digo. Non sei se habería alguna liña de axudas ou algún crédito especial para, non sei, reforzar esta... Nos, por parte da Diputación, está aberto o prazo no que o Concello poden solicitar os proxectos do máis provincia, donde xa todos invisten con carácter normal moito en arranxo da rede viaria municipal. Este ano non estará, este ano non será unha excepción. Vimos que onte, desde a subdelegación do Goberno, se fai un comunicado aos concellos de axudar, sí, pero non. Nós, se vamos a axudar, vamos a axudar. Digo, axudar, sí, pero non, porque se produce a circunstancia que ao mellor ti tes un bache e te axudan o seu que din, te axudan a botarlle unhas areas para tapalo, pero non para bachealo de xeito definitivo. Eso non é o que necesitan os concellos nin nada, que eran solucións definitivas. E nós que, no hipotético caso de articular cuestións para botarlle unha man aos concellos, como sempre facemos, pois será para dar solucións definitivas. Moi ben, moitas gracias, chicos. Venga, te debo día. Quen se disfraza?